Vale, grazas, presidenta. Pois en maio de 2018 todos os grupos políticos aprobáramos por unanimidade a proposta de En Marea xa unha proposición non de lei para cometer de xeito urxente as obras de dragado do Porto Chico de Foz. Ademais, defenderamos xa daquela tamén en numerosas iniciativas pois que a Consellería do Mar presentara un proxecto acompañado de cronograma e partidas orzamentarias para cometer melloras integrais tanto de calado como de abrigo neste peirao. Consideramos que unha petición xusta do sector do mar, da Asociación a Ribeira de Foz, un ano despois pois a situación é que este peirao continúa sen novidades a respecto das melloras necesarias e continúa no abandono. Fíxose, certo, dragado e melloras no peirao vello de Foz, está ben, non estamos a criticar isto, pero o que criticamos é que o Porto Chico, sendo unha instalación que podería mellorar inmensamente as posibilidades tanto pesqueiras como deportivas, como mesmo de seguridade marítima, xa falaremos despois do salvamento, pois que este nesta situación. A proposición non de lei aprobada neste Parlamento pois semellaba case que era como unha manobra de ir alongando unhas promesas que veñen de moi longo, igual que o dragado do outro porto, e que nunca se chegan a concretar, porque ven de moi longe esa necesaria mellora do conxunto dos portos de Foz. Houbera mesmo unha macroproposta que costara bastante aquel proxecto, pero vemos que, ao final, pois o dragado tivo que agardar 2018, vemos na situación en que está o Porto Chico, pero que, aínda así, o dragado do outro porto non resolveu todos os problemas, porque certamente agora hai calado, pero a entrada é complexa e hai situacións nas que hai embarcacións que teñen que esperar un tempo no Porto Chico, no propio Porto Chico de Foz, para entrar no outro porto con marea alta, incluso de profesionais que teñen que agardar para poder descargar e, polo tanto, vender o seu peixe. Ben, pois así, en Porto Chico, consideramos que esta proposición non de lei, sobre todo, pois que a Xunta cumprira, non? Pois garantiría que na ría de Foz pois habería unha infraestructura que daría servizo a numerosos sectores. Claro, ten que arranxarse de xeito integral. Dicíamos a cuestión da seguridade, podería ser unha base estable para zodiacs de socorrismo. Vimos este verán como unha das zodiacs non pudo sair a dous rescates por falta de calado, porque a lancha quedara en seco. É unha demanda pois de salvamento, pois unha base estable que non se vexa sometida a esa falta de calado. O arranxo integral deste porto entendemos que o permitiría. Tamén sería pois de uso para embarcacións de profesionais, de uso náutico deportivo, de empresas turísticas, resolvería bastantes eidos do sector do mar. Cales son os problemas do Porto Chico? As señorías coñecenos perfectamente, sobre todo quen son na Mariña, lóxicamente. A falta de abrido e calado no propio peirao, non? A realidade é que as embarcacións que están no mesmo, ás veces en seco, mesmo ademais aproveitando o máximo o espazo, porque hai moita demanda de prazas de amarre en Foz, en toda a zona, pero en Foz particularmente, sofren estragos durante os temporais, mesmo hai que subir a terra as lanchas, trasladalas a outro porto, hai un risco continuo de ruptura dos peares, a situación pois é como sinalan as persoas que teñen embarcadoiros ali, é como pagar por unha praza de garaxe e que non teña, pois que non este resguardado o teu vehículo, non? Hai unha falta de prazas de amarre. Nunha resposta a En Marea, sinalaba a Xunta que agardaba que a ampliación de 40 prazas destinadas a embarcación de sétima lista daría resposta ás necesidades no municipio de Foz, pero a realidade é que non chegan, hai unha alta demanda e mesmo hai xente, como nos traslada pois a Asociación a Ribeira, que pois xa desiste de facer unha petición de praza de amarre ou coñecer a situación de Foz, e como xa dixen, pois no propio Porto Chico aproveita o espazo ao máximo, non? Hai tamén pois unha falta de seguridade a respecto da praia de Tupide, por iso pois hai un proxecto trasladado á Consellería no cal a modificación do espigón e a configuración xeral do porto pois modificaría esta situación. Certamente, afortunadamente, nunca se produciu un suceso grave, pero si hubo incidentes que puideron acarrear o perigo para bañistas ou entrar unha embarcación por unha entrada que está pois xusto ao carón da praia.
As demandas, pois, son ben coñecidas pola Consellería. En 2015, a Asociación A Ribeira de Foz e a Confraría de Pescadores de Foz remitiron á Consellería do Mar un escrito, teño por aquí, solicitando solucións para o Porto Chico. Non foi respondido, pero é que, ademais, en 2016, neste Parlamento, a deputada Mónica Fernández preguntara polas previsións de dragado do Porto Chico, a resposta fora que non había intención de facelo porque ningún colectivo solicitara. Xa é como un pouco de ninguneo. Ao final, pois, en 2017, como digo, presentou esta asociación ese plan de mellora que significaría esa reconfiguración do Peirao, e a propia Conselleira do Mar sinalou que se comprometía a estudar esta posibilidade para mellorar a funcionalidade do porto de Porto Chico. Pois ben, consideramos que a proposición que traemos aquí significaría un avance, significaría que, tal como dicimos, que se entreviste a Consellería do Mar con todos os colectivos implicados, que de acordo cos mesmos, pois que deseñen un plan, un proxecto, acompañado, por suposto, de cronograma e partidas orzamentarias para esta mellora integral do Porto Chico, que entendemos que non só beneficiaría a Foz, senón que beneficiaría a todo o entorno, por o que acabamos de expoñer, de a todos os sectores que daría resposta. Ademais, pois consideran que esta modificación aumentaría as prazas de en torno a 70 actuais a máis de 110 pola demanda enorme que hai de prazas de amarre en Foz. Nos consideramos que é unha infraestructura excepcional, que é unha riqueza que ten Foz ter esa infraestructura, pois que a Xunta debería implicarse en que non quede no abandono e que ao final pois cumpla os obxectivos para que foi deseñada. Consideramos que unha petición de intereses xerales xa xerou de feito a unanimidade de todos os grupos noutra ocasión nesta mesma comisión. Consideramos que podería dárselle un impulso con esta proposición non de lei. Gracias, señora Vázquez Verao. Grupo do BNG, señora Prado. Bueno, pues como estamos ao inicio dun período de sesións, está ben lembrarlle ao Partido Popular pois a lista de cuestións as que se ten comprometido e non ten efectivizado, non? E hoxe pois vamos unhas cuantas. Nos no seu momento apoyamos esta iniciativa que nos parece pois de xustiza, porque ter unhas infraestructuras portuarias acaídas pois é o menos que ten que facer un goberno para que o sector pesqueiro, mas en este caso non só o pesqueiro, sino tamén as actividades lúdico deportivas, pois podan desenvolver as súas actividades con normalidade, non? Logo, non son poucas as veces que traemos a este Parlamento, a esta comisión, demandas para que se actúe en Peiraos. Na seguinte, o Partido Socialista tamén vai en esta dirección, e dende logo especialmente sangrante pois que cando se deixan e temos que insistir continuamente sin executar partidas orzamentarias pois en xeral na Consellería do Mar e no que respecta a portos de Galiza en particular, é que non é entendible que unha vez e outra aparezcan nos orzamentos actuacións que logo non se realizan, non? Abordamos tamén cando se debateu esta iniciativa que lle supoñía un problema, que ademais os usuarios deste Peirao pagan religiosamente a Portos de Galiza cando logo non reciben non poden disfrutar pois do que están pagando ni moitísimo menos, non? A isto súmase pois a situacións de risco e ademais o inconveniente que supón pois que teñan que estar trasladando embarcacións pois trasladáramos isto a outra calquera outra actividade de alguén que está pagando por un servizo que non se lle presta, pois teria que meterle unha reclamación ao prestador dos servizos, en este caso, pois Portos de Galiza. Os usuarios de Porto Chico
pagan a Portos de Galicia, e Portos de Galicia, pois, non ten a infraestructura nas condicións necesarias. Isto, pois, produce prexuízos económicos, tamén situacións de risco e inseguridade, e, dende logo, pois, merece solución, e o que merece é unha solución no inmediato, que non pode, é que sistemáticamente teñamos que unha legislatura e que resulta que venga a seguinte ou pasan os anos e que temos que seguir traendo aquí os mesmos temas. Isto solamente mostra do desleixo con que desde a Consellería de Pesca se afrontan todas as cuestións pois que revirtan melloras para o propio sector. É inexplicable, mas vemos especialmente na comisión de hoxe como non é un caso aillado, senón que é unha constante. Muchas gracias, señoría. Grupo, ahora turno para el Grupo Socialista. Tiene la palabra, señor Otero. Grazas, presidente. Bueno, pois vaya por diante que nos imos apoiar, como non pode ser de outro xeito, a proposición que hoxe trae o Grupo Mixto. É un tema que xa se ten debatido tamén nesta comisión. Se é certo que mellor ceñase un pouco o tema da dragaxe, aquí é unha reforma máis integral, pero bueno, estamos a ver que os acordos que se adoptan tamén nesta comisión en este incumprimento, pois despois non son levados a cabo polo goberno galego. É un novo incumprimento, un novo abandono máis do goberno do Partido Popular coa Mariña de Lugo. Estamos acostumados a elo, pero estamos acostumados a elo e estamos a velo últimamente. Quero dicir, tamén o goberno do Partido Popular pois comprometíase, estou a falar eu, perdone, comprometíase a arranxar o emisario de Celeiro a bombo e a platillo no ano 2011, estamos no ano 2019 e a obra todavía está sin licitar. Polo tanto, coincidimos no plantexamento da propia proposición, non imos a estendernos, porque quedou ben reflexado todos os inconvintes que isto está a producir no Porto Chico de Foz. É unha reivindicación bella os pescadores deportivos de forma individual, as asociacións, os clubes, os socorristas e os partidos políticos, e vemos que independentemente de que se adopten acordos nesta Cámara, pois despois non se levan a cabo. E que, miren, xa no ano 2010 se comprometía a Portos de Galicia a dragaxe do Porto Chico. Estamos no ano 2019. Foron pasando os anos, 2015 novos requerimentos, 2017 que xa saíu aquí a propia Consellería do Mar comprometíase a estudar ese proxecto que presentaba a Asociación a Ribeira, e miren, que dous anos e medio despois seguen a estudar ese proxecto. Menos mal que os do Partido Popular era de sus máis inteligentes, porque es que senón estudar un proxecto durante máis de dous anos e medio, e seguimos agora en 2019, con este problema. E que o peor, inda por riba, é que se compromete a seguridade das persoas. E vímolo, pois, ao longo deste verán, que a propia Zodia dos socorristas de Barreiros non puido, eso está constatado, non puido sair do Porto Chico, e tivo, bueno, pois que levar as actuacións de rescate de varios bañistas pois dende a praia, cando podía realizarse esa actividade con moito máis seguridade dende a propia Zodia dos socorristas de Barreiros. Por tanto, é unha situación que ven de lonxe, que se ven reivindicando, e que nos, bueno, pues, como non é de outro xeito, vamos a votar a favor. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señoría. Antes de nada, como ata os máis inteligentes nos confundimos, pedir disculpas porque alterei sin querer a orde prevista de intervencións. Pregolle, me disculpen, fora da broma. Ten a palabra a señora Quinteiro, que tiña que haber falado no turno anterior. Disculpe. Nada, bueno, por non repetirnos, vou a ser moi, moi breve. Nos, por suposto, imos apoiar esta cuestión e simplemente, como reflexión xeral, que nos parece moi preocupante que nesta comisión, ou, bueno, en xeral neste Parlamento, se aproben cousas que despois o Goberno pois non leva adiante. Hoxe mesmo debatimos sobre tres cuestións que levan sendo debatidas en moitas máis ocasións e, bueno,
non está de máis que se volva a traer esta iniciativa, xa foi aprobada unha similar fai máis dun ano, pero bueno, nos por suposto vamos a votar a favor tamén. Hai que atallar o problema de inmediato e, bueno, a ver si desta vai. Non vou a extenderme porque é evidente, si hai un acordo de todos os grupos, si hai un acordo por unanimidade, despois non ten ningún sentido que agora, da verdade, non se leven adiante as medidas necesarias para que isto se faga. E nada máis. Moitas gracias, señoría. Turno agora para o Grupo Parlamentario Popular. Ten a palabra o señor Vega. Moitas gracias, señor presidente. Sorpréndeme que a oposición, bueno, está a dicir que certas proposicións xa se debateron e que non se cumple coa palabra dada por parte do goberno. Tamén é verdade que a oposición está moi despistada, a izquierda en xeral, pero concretamente o Partido Socialista está moi despistado. Eu creo que son os nervios electorais, pero eu vou a dicir certas cousas. A veces se traen proposicións a esta comisión que as obras xa se están realizando, certas proposicións que se pide para manipular a realidade. Eu entendo perfectamente que o Partido Socialista ten un problema coa verdade, porque falta reiteradamente a verdade. Por lo tanto, claro, acúdese a unha mentira, a unha demagoxia para atacar a un goberno. Non se ataca a realidade, non. Sistemáticamente se quere enganar atacando simplemente a unha sociedade que non lles vota. Dende logo, eu creo que vostede non coñece a Mariña. Sorpréndeme que hoy diga vostede que nos atacamos a Mariña. Home, está vostede para falar cando ataca vostede a Alcoa, persoalmente. Cando vostede non quere aprobar un real decreto que pode salvar a 2.000 traballadores directos e a 6.000 indirectos. Vostede, directamente, que non é unha simple militante, que é a secretaria xeral do Partido Socialista. Por lo tanto, non fale de ataques, sino que fale vostede de cumplir coa palabra dunha vez por todas. Por certo, si queren obras, oiga, cumplan con a verdade e cumplan vostedes coa lealtade institucional. Cantas obras están facendo vostedes con aquelas obras que se comprometeu o goberno do Partido Popular en costas? Oiga, vostedes teren competencias en costas. Cantas te están cumplindo na Mariña? Cero obras. Vostedes, cero obras por parte do Ministerio. Costas depende do Partido Socialista, do goberno. E vostedes non cumplen. Por tanto, como nos exixen a nos cumplir cando nos estamos cumplindo realmente coa Mariña? No tema de Foz, señora diputada, eu entendo vostede, que é unha persoa sensata e sabe perfectamente que nos cumplimos con Foz. Mire, no tocante a obras no conxunto do porto de Foz, son 860.000 euros en obras. Eso son orzamento que está concretado, que xa se fixeron obras no porto de Foz e que nos últimos 3 anos se foi avanzando en distintas obras. Usted sabe perfectamente, señora diputada, porque vostede se reuniu con esa asociación. Eu tamén. Eu tamén, xunto co alcalde de Foz, nos reunimos e escoitamos esas demandas. Claro, é moi distinto aquelas diputadas que dicen que son da Mariña e non saben que é a Asociación a Ribeira, porque nunca se reuniu con eles. Eu sí. Por lo tanto, acredito perfectamente que se fixeron obras no porto de Foz. Ten un problema vostede cando redactou a súa proposición. Non hai de 70 a 10 a 110 amarres, hai 150 en total. En consecuencia, corrixa este error. Eu comprendo perfectamente que todas estas obras en Foz hai que facelas. Eu xa fui un alí, eu xa dixen que íbamos a loitar como partido e como xunta, íbamos a loitar por esas obras que eu vexo necesarias. Eu entendo perfectamente a esta asociación que reivindique estas obras porque temos que facelas, evidentemente que sí. E eu tamén digo que todas esas melloras que se foron facendo no porto de Foz, hombre, non lle teño que vir aquí a contar, porque obras, claro, é que se visualizan perfectamente en Foz. Por lo tanto, eu creo que nós non podemos estar dicindo sistemáticamente o mismo.
temos que cumplir e temos que seguir avanzando en inversión en Foz. Ahora, dígame vostede que invertir máis de 840.000 euros en Foz é unha realidade constante. Estas son as obras que se fixeron en Foz. Isto é unha nova realidade no porto de Foz. Por tanto, cando non se dice nada e cando o presidente, o mismo presidente da Asociación Ribeira, dice con moita claridade que se mostra moi feliz co novo embarcadoiro que pode acoller barcos e veleros hasta 9 metros máis. Por tanto, son realidades que eu non lle conto, senón que xa o presidente da Asociación de Ribeira, pois da Ribeira en Foz, pois xa está vendo. Eso sí, pido que se cumpla coas obras que eu estou dicindolle ao Partido Socialista. Entendo que o Partido Socialista nesta comisión está despistado, pero pídolle que cumpla coas obras que teñen competencias na Mariña, en costas que non cumpliron ninguna e están orzamentadas nun presuposto, que é verdad que non é seu, que é do goberno de Rajoy, pero cumplan, porque ustedes están, polo menos, na Moncloa. Reside un señor que ten que tomar decisións. Por cento, antes que remate, pague o que debe, paguen o que deben, que son 700 millóns de euros para o ben desta comunidade. Gracias, señor Vega. Señora Vázquez Berao. Agradezo aos grupos da oposición o seu apoio e, como sempre, non me quedou claro se vostede... No, e nós tamén apoiamos, Vai apoiar, porque como se dedicou a facer oposición ao goberno central, en lugar de falar do Porto Chico, e unha vez máis, eu penso que estamos na cerimonia da confusión. Ninguén dixo que non tivera habido dragados e ninguén dixo que houvese descontento co arranxo do Porto de Foz. Pero é que o Porto Chico, que do que estamos falando aquí, está no abandono, esa é a realidade. Falaba de terxiversar a realidade que non sabíamos que era. Pero estou lle falando do Porto Chico. Bueno, o que pedimos, e se o van a aprobar, agardo que non tarde tanto en cumplirse como o que o dragado, porque, claro, dragados houve continuamente, pero eran dragados, pois ben, ou das canles de acceso ou da entrada, pero non solucións ao dragados do propio Peirao. Houve que agardar a 2018 para o dragado do Porto de Foz. E o que non está disposta a sociedade é aguantar pois que o Porto Chico continúe no abandono así. É unha solución, como sinalei, a máis eficiente e barata para os numerosos problemas das necesidades que ten Foz para o amarre. Eu, a respecto das prazas de amarre, se lea a iniciativa, o que dicía é que na proposta, non falaba das prazas totais de Foz, falaba de que na proposta que se presenta sobre o Porto Chico que aumentarían as prazas do Porto Chico, as prazas de amarre. Sería, como digo, unha solución para as zodiacs de salvamento marítimo, para as embarcacións de pesca, para as actividades náutico-deportivas, tanto as recreativas como as turísticas, e, ben, celebro que se vai a aprobar esta proposición non de lei por unanimidade, simplemente que pedíamos un compromiso, como xa foi lembrado aquí, da conselleira de 2017, agardamos que non seña unha PNL máis que se incumpre despois por parte do goberno desta comisión de pesca, e agardamos pois que se poña fin a esa confusión entre unhas obras e entre a realidade do Porto Chico que está no abandono. En fin, como a intervención, discúlpeme por non entender que o PP aprobaba esta PNL, porque como a intervención se centrou en facer aquí pois política como se fora vostede deputado no Congreso, pois lóxicamente non entendín cal era o sentido do seu voto. Gracias, señora Vázquez Berao. Pasamos á última iniciativa do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia.